Mira, pero ven para aquí. E moitas gracias por vir. Non sabía que íbamos vir tantos, se non queda café, pois hai un bar por aí cerca. Claro, esta maqueta que algún vistes en fotografía, igual pensaban que era máis pequeniña para levar para casa ou algo así, pero foi unha cousa de armaos, según empecé. O que trataba de facer era algo que nunca se fixo co castelo, porque se fixo moitas cousas, están as caretas de cigarrón, están moitos cuadros nas casas, están moitos dibuxos e moitos textos, pero nunca se viu representada como era na súa época de maior esplendor. Entón, para ser moi sincero con vós, todo empezou de casualidade, tiña as noites bastante libres, e a miña moza, María, que anda por aí, pois como lle teño que dar a tabarra, pois non se me ocurriu mellor forma de facelo que dicirlle, mira, varme aguantar mentras fago a torre de homenaxe. E quería facer o máis real posible, de feito, se ides alí, podedes ver que nesta parte os líquenes son de color alaranxado, teñen colores grises, é bastante acorde á realidade actual. Pero, tras facer esa torre, pois fun a visitar ali o Concello de Monterrei e gustoulles a torre. Entonces propuxenlles o reto de ver ata onde podíamos chegar. Empezouse pouco a pouco, fixemos as primeiras murallas, entonces foi cando Nieves Amado tivo a gran vontade de ensinarme a visión de como era a vida no castelo fai case 500 anos. Entón, se vos podes xusto aí onde está Jorge Godás, que todos o coñecendes, dende aí podendes ver o castelo de Monterrei real e xirando a cabeza vendes o castelo. A obra vai estar aquí, o futuro é un pouco incerto porque sabendes que o castelo está en obras, entonces vaise poder visitar. Pero bueno, volvendo a Nieves, o que queríamos facer era algo moi diferente, porque podías facer a maqueta de tal e como está hoxe, pero non tería sentido, porque todos a podendes visitar. Entón fomos un pouco atrás, facemos un viaxe no tempo, e dun vistazo pois podemos ver, non con toda esa actitude, porque ninguén estuvo ali, e se alguén estuvo ali que mo diga, que ainda podemos facer algún cambio, pero polo menos un pouco fieles a aquela realidade sí que quixemos ser. Donde vedes laranxas son tellas, son de cerámica, hai máis de 15.000, hai entre 15.000 e 16.000, están postas unha a unha. Leva un pouco de traballo poñelas, é un pouco de paciencia. Sí que houve xente que me axudou, vale? Entre eles, por María, axudoume a poñer algunha tella, e hai unha persoa que non está aquí, que se chama Daniel Nieves, el tuvo a gran idea de, quería facer, é moito máis ambicioso, quería facer unha maqueta de todo Verín, pero eu dixenlle, igual non nos chega que a nosa vida, varlle ter que enseñar ao teu fillo a manejar o cúter. Entón, a idea foi centrarse no castelo de Monterrei. Paramos na muralla, porque o auditorio non daba as medidas, entón tivemos que parar aí. Está feito con espuma de construcción, de aislamiento, o cual permite ter unha maqueta durante moitos anos. Requiere moi pouco mantemento, pois botarlle produtos para que non veñan as polillas nin as arañas a poñer as súas telas de arañas, aínda que quedaría moi ben ambientado para o 30 de outubro, pero vamos a intentar evitalo. Está tratada a espuma con area, vale? Para que teña esa textura de pedra, por gastáronse moitos kilos de pintura, porque non queda todo dunha primeira mao. De feito, cando acababa unha cousa e remataba outra, volvía a darlle unha mao de pintura á primeira cousa que lle había dado esa man de pintura. As figuras, tanto os carros, os bois, as pitas, as ovellas, están feitas con unha impresora 3D, aínda non está todo rematado porque ven o Festival das Curtas,
non tivemos todo o tempo, pero vai a ter un pouco máis de figuras, un pouco máis de ambiente na súa feira. Gracias a facela aprendín moitas cousas que non vos vou a contar porque vos las vai a decir quen sabe realmente como era a vida nesta época. Pero bueno, a verdade é que a min serviume para facer un máster no Castelo de Monterrei e darme conta, sobre todo, de como era aquela vida, porque antes non tiñan luz, non tiñan auga, entón, decir que un dos produtos máis vendidos eran as velas, pois a min antes, claro, como non te paras a pensalo, dices, pois, ostras, ten razón, era o Apple de aquela época. Darlle vida un pouco a este castelo é o que se pretende, darlle importancia aos estamentos, darlle importancia ao palacio, a intramuros, e darlle tamén a súa importancia ás vivendas que están fora do castelo, ás súas rúas, que non están todas, Nieves sempre me decía, hai moita rúa, non sabemos onde meter tanta rúa, porque hai moito nome, suélense cambiar os nombres das rúas, o que se fixo, pois pretendeuse eso, seguir un pouquiño a realidade. Foron unhas cuantas horas, pero son horas que para mí non son horas de traballo, son horas de disfrute. Entón, agora o que pretendemos é que disfrutedes todo disto, que sea didáctico, non só para os nenos, que aquí poucos nenos hai, somos todos bastante adultos, creo que disfrutades igual desta vista, imaginade o que pode disfrutar un neno pequeno, non? Entón, o que se faga con esta maqueta a partir de hoxe, supoño que será algo moi grande, tanto para a comarca como para o propio castelo, e que quede para que o vexan os nosos fillos, os nosos netos, e quen veña, porque ten que durar. As miñas palabras quedaron aí, ahora cedo a palabra a Nieves Amado. Bons días a todos. Eu de técnica de facer maqueta non entendo nada aí, aquí é o especialista. Eu o que fixe foi un asesoramento histórico e arqueolóxico, porque o meu, e bueno, eu creo que esta maqueta, que a veces así, agora é bonita, porque é bonita de ver e tal, pero eu creo que necesita unha explicación. Non só agora neste momento, que estamos aquí todos, sino cuando este no seu sitio definitivo, ou incluso aquí, non sei, mediante panéis, ou o texto que fixen eu, creo que necesita unha explicación, porque, se vos dades conta, hai moitos edificios que non existen na actualidade, e que reproducimos con moito traballo, eu tamén pasei bastantes horas buscando paralelos de portas, ventanas, adecuar o contexto dos edificios renacentistas a Monterrei, sempre dentro dunha contención, xa o digo que eu fui, é dicir, o Concello, este é o Concello de Monterrei, que foi moi importante. Era o edificio principal, porque tanto cando foi realengo o castelo, o sea, que era o rei o que mandaba, como despois os condes, o Concello é o que reside o condado. Entón, é un edificio moi importante, a donde toda a xente do condado tiña que ir a facer as súas cousas, onde estaban os notarios e tal. Entón, o Concello sí que está basado na planta original que existe, que agora están restaurando non inteiro o edificio, sino consolidando os muros, pero o demais, a fachada e todo o demais, hubo que crealo de novo. Entón, pois, bueno, eu creí un pouco atendendo ao contexto de Monterrei, que é un edificio renacentista, recién feito neste momento, por exemplo, e que sabemos que, por exemplo, todos os concellos pois tiñan un balcón desde onde falaba o alcalde, ou decían, o sea, anunciaban alguna cousa. Ademais, está na parte máis importante de Monterrei, que é a Praza do Mercado, que ahora mismo non se lle dá tanta importancia porque non ten edificios, pero antes tiña todos os edificios ao lado. O grande escudo do Conde de Monterrei, que foi que non fixo, o terceiro. E despois tamén nos basamos nas actuais excavacións arqueológicas que se están levando a cabo. Por exemplo, as escaleiras estas que hai, que vedes por aquí, estas escaleiras non existen ahora, pero ahora mismo están excavadas e xa se ven. Ou, por exemplo, o patio descoberto que tiene aquí, Camoreira, famosa, que debe ser moi antiga. Bueno, isto é un inciso, eu estou bastante satisfeita de que a documentación
sempre é unha cousa abstracta, se vexa reflexada de alguma maneira, que se vexa materializada nos edificios, porque é a única forma de que se materializa a documentación. E entón, pois, bueno, eu fixen un texto aquí, que, por se acaso me olvido ou me salto cousas e tal, vou a ler un pouco, e se queredes facer algunha pregunta e eso, pois, me interrumpides.